tamén hai que dar de comer a alma e o intelecto, e non solamente nos alimentamos de sustancias sólidas, sino que tamén nos alimentamos de poesía. Así presentaba esta mañá a concelleira de Cultura a 9ª edición de Ponte Poética. O Festival Internacional de Poesía chega un ano máis a Boa Vila para ofrecer un auténtico recital a cargo dos poetas máis importantes do momento. A cidade de Pontevedra merecía un festival como este, unha cidade na que está ese Salón do Libro, algunhas das editoriais máis importantes do Estado español, a enorme carga literaria que segue a ter o Culturgal e, como non, o que creemos que é un dos grandes festivais literarios de Galicia, non, que chega ni máis ni menos que efectivamente a súa 9ª edición. De luxo é o seu elenco, non, nin máis nin menos que a último Premio Nacional de Poesía. Estou a falar de Antonia Vicens. Antonia Vicens, Manuel Vilas, Pilar Pallarés ou Silvia Penas son algúns dos autores que pasarán por Pontevedra esta fin de semana para encher de poesía todos os recunchos da cidade. Pontevedra a nivel de casco antigo, a nivel de ciudad vivible, é unha maravilla. E sinta por riba ya vemos este aditamento de que unha ciudad poética 100%, que hai poesía rezumando continuamente, pois é moi importante. O Festival Internacional de Poesía comezará o venres. En esta edición non faltarán os recitais poéticos, os obradoiros e os encontros nos institutos da cidade.